playa, polo que fora. Estas que son as túas compañeiras? Sí, xa miras a ella sí, de San Simón. Sí, porque San Simón, sí, mira. Sí. Pero aquí era no inverno, mima, sí, que xa miras que vamos cos gorros, chubasqueros e demais. É o día nublado. nublado. Unha marea boa, mira aquí, mira. Esa sí, son eu. Ai, que chulada, mira que foto, É moi bonito. Sabes que chegamos á conclusión que deberíamos levar chalecos ou... Reflectantes, sí, porque cando vas un pouco de noite e tal, para que se mire. É unha muller moi emprendedora, unha muller luchadora, é unha muller moi valiosa. Eu a min o que me dá rabia é que se é unha muller tan valiosa, canto máis valiosa eres, máis pedras che poñen no camiño. Bruselas, en Bruselas, sí. Foi en Bruselas cando fomos para reactivar Actea. Sí. Foi o mes de febreiro, o ano pasado. Rocío Fernández é da Vila de Cariño, onde traballa de redeira, presidindo as redeiras deste porto. E tamén a tesoureira de Ampupesca. Unha das cuestións que posibilita a asociación, ademais da busca das condicións óptimas para o traballo de todas as mulleres do mar, é crear un clan de mulleres que, traballando en diferentes oficios, non tiñan relación, e agora todas as mulleres do mar de Galicia séntense un colectivo unido. ¿Y qué tal el trabajo por allá, bien? Moi ben, neste momento, a ver, temos de todo. Temos palangre, o cerco, sí que acabamos antonte, hasta que os barcos marcharon todos po norte, están en baixo, están por Portosín, e, bueno, en maio despois empeza o tema fuerte, sabes? Despois xa nos sales do porto en todo o día, todos os días. A nos aquí, aquí Carril, moitas zonas aquí, pois morrenos a mercancía, pero o 90%. Pola agua dulce. Agua dulce. É un exemplo e eu creo que é un deber. Eu miro, sabes, por dicir, eu creo que yo debemos a esas mulleres. Eu a veces falo e dices tú, bueno, pois outro día falaba con as compañeras e claro, me decían, é que eu quero dormir de noite. Dice, mira, eu tamén quero dormir de noite. Pero, compañeiras, temos que loitar oiche pola nosa profesión e polo noso traballo. Non podemos oiche permitir, bueno, pois que nos fagan X cousas ou que, con eso, dicir, oye, o traballo que fixeron as nosas, que foi o máis duro, realmente, chegar a agruparse, chegar a poder a cotizar, chegar, e dai, dicir, eu creo que yo debemos. Comprobamos, porque fixeron os informes e os estudios, e choveu máis que no ano 2012. Isto, a cantidad, que ya tuviera hecho outra parada, ¿no? Tuvemos unha parada no 2012 e agora, pois, outra vez. E menos mal o hecho que, bueno, estuvemos preparando todos os papeles para que a xente se acollera o de Forza Maior. Pero outro día falei con Pontevedra, elas, bueno, sí, morrelle, pero non tanta cantidad. E, sin embargo, bueno, pois os precios se están mantendo. Están tendo uns precios, a verdad, que moi bo. Cando empezamos, ao principio de todo, non sabíamos por onde movernos. E pouco a pouco fomos entendendo o mecanismo de como se loita, que loitando podese chegar a algo. Vos as mariscadores aquí hecho despois a suda esta que hai? Algo así, a do cese por baixada de ingreso. Vos colleche de vocación? Nosotros hubo rederas que sí, que lo cogieron, pero hubo rederas que no. Yo, un ejemplo, trabajé todo el año. ¿Y qué? ¿Podía soltar igual? Podía optar si no tenía ingresos, pero yo tuve trabajo. Gústanos o noso traballo, gústanos enseñar, que a xente se profesionalice, e que é unha pena que se deixe todo isto, que quede no olvido. Nosotros o único que queremos é que se recoñeza, que podamos vivir del, do noso traballo, porque antigamente íbamos polo pan. Bueno, unha axuda. Non, nosotros queremos traballar disto. A xente da hora queremos ter un soldo como pode ter calquera persoa, calquera muller, calquer home. Que se me olvidaba, pa semana temos que ir a Madrid, a ver, das dúas que me acompañan, temos que ir a recoller o premio Mad Blue que nos deron. No, vai. Si queres ir Rocío, e o xoves, bueno, depois xa lle diría a María Xosé que vos mande o tal. Este premio que nos deron, sabes, bueno, por nosa labor e tal, e por sostenibilidade e medio ambiente. Para min representa moito a unión xa de mariscadoras con redeiras. Xa era impensable antigamente, pero sí, perfectamente. A forma de chegar a ti, a forma de explicar, de que che chegue, sabes, as entrañas, pois,
Eu penso que é a persona correcta como para facelo, para dirixilo. Pues temos que seguir loitando pola sostenibilidade, temos que seguir loitando por, bueno, pues cantidad de cousas que demandamos. Como se decía antes, pues poder estar en esas mesas de organización. De feito, bueno, pues fai pouco o Ministerio, bueno, pues nos está permitindo e nos convoca a reunións que nos afectan, bueno, pues na política estratégica da pesca. Iso é a base de escrito, de pedir e de decir, oye, estamos aquí, queremos estar aquí. E vos, bueno, co tema das redes, temos que facer un vídeo para mandarlo. Que yo pida a Federación. Non hai na Federación ningún vídeo de red. No, pero bueno, temos que mandar de 60 segundos. Rita Míguez non pensaba que sería mariscadora, pero agora ama este oficio. Traballou na construción da asociación que reivindica as condicións laborais das mulleres do mar de toda España. É a súa presidenta e pon en valor as mulleres do mar galego, porque son a referencia de todas as demais zonas pesqueiras. Conseguiu facer dos diferentes colectivos de mulleres do mar un único colectivo, un clan. E no clan das mariñeiras queremos estar con elas, co seu esforzo e determinación. E por isto facemos homenaxe a todas as mulleres do mar, simbolizadas na figura de Rita Míguez. Xa me vou emocionar, pois eu fago xe entrega desto, que para min é un honor. De verdade que agradezovos que sea eu a persona elegida para darlle a Rita non só este diploma en consideración, senón non nos estamos casando. Pero, de verdade, con respeto, o cariño que sempre me ofreceches, e sabes que tamén podes contar comigo, e para mí é un honor traballar contigo. Estou encantada de conocerte desde o primer día que te conocín, de seguir ao teu lado, pero de verdade, igual que esas palabras sintoas, porque estou sentindo, eu penso que as compañeiras que estamos en Ampesca, e toda a asociación Pesca que están moi contentas cola, porque estamos facendo todas, pero moi en concreto ti, personalmente. Así que, amiga, compañeira. Gracias. Muchísimas gracias. Gracias, Ángeles. Gracias a todas e a vos deste programa. Eu creo que, bueno, este reconocimiento é de todas, porque eu son unha máis. Simplemente tiña que haber alguén, eligiron a min, con moito gusto, moito placer. E, bueno, si estou aquí gracias ao apoio delas e por esa xente que non está aquí, de verdad que o merecen e que seguiremos loitando por elas, iso sin dúbida. Vámoslo a abrir. O clan das mariñeiras declara que Rita Míguez, polo seu amor ao mar, a súa comprensión do que significa traballar o medio mariño, a súa aportación á cultura mariñeira, por manter vivo o espírito as eternas matriarcas das vilas da costa galega, polo seu traballo esforzado e xeneroso, e pola súa vontade de muller emprendedora para construir un futuro mellor para as mulleres do mar, é merecedora deste título de forma real, porque a súa sabedoría mariñeira así o confirma, e solicita que dende hoxe sexa considerada e respectada en todos os mares dos 5 océanos como mestra mariscadora, constructora do futuro e sabia do mar. Bonito, que bonito. Hai pouco, pois dixen, pasouseme pola cabeza, vou empezar a deixar a Mupesca, teño que empezar a deixar cousas. Quero dedicarme, pois a min, hasta que sinto o reinte decir, Ángeles, tía máis eu temos que seguir xuntas. Despois dunhas palabras moi bonitas que me dedicou hai un tempo. Emocionei, me chorei e dixen eu, pois teño que seguir de secretaria. Non a vou deixar nesta casa, pero é porque o merece, pero mereceu ela como as compañeiras que teño comigo, en calquera deles. Moi bonito, pero xa che digo que este título teño que ter todas as que non estamos aquí e todas as que están traballando. Sin duda, é por elas, e, bueno, este nombre que pon aquí pódese cambiar perfectamente por calquera unha delas. Gracias. Gústame seguir conocendo xente con experiencias das que aprendes mogollón, porque crecen moito como muller e como persoa, e despois oiche esa
felicidade que che dá, non? Intentar buscar ese equilibrio entre a noso modo de vida e cuidar, pues, como digo, este mar que non lo dá todo, tanto mar como terra. É dicir, eu creo que ese estado de bienestar, conseguindo así, pois, poquinho a pouco loitando, pois eu creo que me chega. Eu non pido moito.